Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos? Moi boas tardes, señoras e señores. Imos que hai información hoxe venres día 13 do mes de marzo na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe lles imos a falar de novo do aniversario, do 50 aniversario do Colexio O Cruce. Falaremos do que ali vai haber e tamén recordaremos que na xornada de onte viña o conselleiro de Educación a Cerceda. Escoitaremos tamén o alcalde. Falaremos da renovación da cuberta do colexio, que era o anuncio que se facía, e falaremos tamén de sábados de baile, porque mañán sábado hai unha nova edición. Tamén se poden xa inscribir para un novo partido de baloncesto que invita o Básquet Coruña xunto co Concello, a xóvenes ata 18 anos. Está aberto o plazo de solicitude para a renovación da nova plaza da Escola Infantil. Vai abrir tamén estes días. Falaremos de orientación e asesoramento que poden acadar no centro de día para persoas coidadoras. Falaremos dunha exposición que se pode ver sobre a Vía Verde, outra sobre arte gráfica, un curso de socorrista intensivo que se vai a facer en Cerceda durante a época da Semana Santa e axudas do Plan Líder para empresas e emprendedores no rural. En cantos deportes saberemos os partidos da fin de semana dos nosos equipos, algún xa xogado na xornada de onte, saberemos o resultado, e do tempo, as previsión para mañán é que teremos alternancia de nubes e claros, pode haber algunha precipitación débil e as temperaturas seguirán sendo frescas. Como decíamos, mañán sábado, día 14 de marzo, se celebra no centro, o Colexio Cruce, o 50 aniversario deste centro que, en este caso, vai a congregar a máis de 600 persoas para conmemoralo, para celebralo, todas elas xa con invitación, todas elas coa entrada sacada para o xantar incluído e, segundo nos informan dende o centro, só será posible acceder ao recinto con ese ticket adquirido previamente no centro ou por invitación, xa que o aforo está limitado por cuestións de seguridade. Actualmente, as entradas xa dende fai varias semanas están esgotadas. No caso de que se produxera algunha devolución, se lles comunicaría ás persoas que están en listaxe de espera. As persoas convidadas, ás que non se lles entregou a entrada físicamente, terán na súa disposición os accesos ao recinto. En canto aos accesos, precisamente, se realizarán polo portalón principal, eso si non chove. En caso de que chovese, se podría entrar pola piscina ou polo pabellón. Non se vai a permitir o acceso en coche ao recinto agás a persoas con mobilidade reducida. A apertura de portas será ás 12:15 para que o evento comece puntualmente a 1 da tarde cos discursos institucionais. Logo a 1:30 comenzarán as actuacións musicais e tamén haberá un xantar de convivencia, actividades paralelas con exposición de fotos, mural histórico, visitas guiadas ao interior do edificio, etc. Está previsto que remate todo sobre as 6 da tarde. O evento se vai a desenvolver principalmente de pé, pero haberá cadeiras dispoñibles para persoas maiores ou con problemas de mobilidade. Lembran dende o centro que está prohibido fumar en todo o recinto escolar e agradecen a colaboración de todas as persoas asistentes. Se alguén ten dúbidas pode contactar directamente co centro, ou por teléfono ou por correo electrónico. Un centro do que seguimos a falar porque onte o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, visitou o Colexio O Cruce e recordou que as obras de renovación da cuberta do centro escolar comenzarán a primeira quincena do mes de abril, unhas obras nas que se invirten casi medio millón de euros. A empresa Construcións Iglesias Mera é a encargada do cambio da cuberta do Colexio do Cruce de Cerceda por casi, como decíamos, 500.000 euros. Así o declarou na xornada de onte Román Rodríguez, conselleiro de Educación, na súa visita ao centro, acompañado, entre outros, pola delegada territorial Belén do Campo e o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. O mandatario autonómico deu detalles da adxudicación como a previsión de iniciar a obra na primeira quincena de abril, con un plazo de execución de 5 meses e que vai a mudar as cubertas que xa foron renovadas, as cubertas que aínda non foron renovadas, en total 2.135 metros cadrados. O obxectivo da intervención
e a de cambiar parte das cubertas que aínda non foron renovadas e igual que se fixo coas partes nas que xa se actuou, van a emplear panel sándwich de 30 mm de espesor colocados sobre unha subestrutura metálica. Ademais, tamén se van a, en este caso, a arreglar e colocar canalóns e baixantes novas. Pola súa parte, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, declarou que el principalmente se levanta cada día co ánimo de buscar consensos e con unha mantendida o entendemento institucional, algo importante para o funcionamento de todo. De todos xeitos, tamén quere decir o alcalde de Cerceda que agora non cabe duda que as cousas van ben despois de un ano, pero o alcalde, Juan Manuel Rodríguez, botou en falta unha visita deste tipo fai un ano, nos momentos de crise, cando todos deben arrimar o ombreiro e estar á altura dende o primeiro instante. Quere poñer en valor o alcalde as mobilizacións da comunidade educativa durante aqueles días que foron un movimento social cheo de dignidade e con moita significancia para a xente de Cerceda. No día de hoxe todos son sorrisos, pero o anuncio desta obra saiu o 2 de abril de 2025, despois de unha loita e reivindicación intensa. O Colexio Cruce está cumplindo agora 50 anos, o cal conleva, segundo di o alcalde, deficiencias estruturais que van máis alá da problemática da cuberta e que non é posible atender só a través do mantemento. Estes investimentos de infraestructuras deben ser unha liña a seguir que reclama o alcalde de Cerceda. Dende o Concello continuarán apostando pola educación, como veñen amosando todos os anos, con datos que lle respaldan, buscando armonía e conciliación interadministrativa, pero tamén chamándolle as cousas polo seu nome. Son as declaracións do alcalde Juan Manuel Rodríguez. Cambiamos de tema, agora falámosles de sábados de baile, porque mañán día 14, sábado, hai unha nova edición de sábados de baile. Será, como sempre, de 7 da tarde a 10 da noite na primeira planta do local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. O encargado da música será o dúo Caramelo. Mañán sábado, día 14, sábados de baile. Tamén, dende a xornada de onte, se poden inscribir para un partido de baloncesto, que será o sábado, día 11 de abril. O Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, volve a invitar a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Obradoiro de Santiago. Ambos na segunda categoría do baloncesto nacional e xogando por recuperar voltar a Liga ACB, especialmente o Básquet Coruña, que vai primeiro na clasificación, pero o Obradoiro de Santiago vai segundo na clasificación. O partido será ese sábado, día 11 de abril, ás 7 da tarde no Coliseum da Coruña. A inscripción xa está aberta, as plazas son limitadas pero gratuitas. Deben inscribirse nun enlace web que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org. E se teñen algunha dúbida poden chamar o teléfono 981 68 50 01. Tamén, a partir de este próximo luns, abre o plazo de solicitude de renovación de nova plaza da escola infantil, de renovación ou de nova plaza na escola infantil. Dende o próximo día 15 de marzo, é dicir, dende este domingo, ata o día 15 de abril, está aberto o plazo de solicitude de renovación ou tamén de nova plaza na escola infantil Os Pillavans para o vindeiro curso escolar 2026-2027. A documentación precisa que se debe de axuntar xunto co modelo de solicitude e a que se acompaña nun anexo que atoparán na sede electrónica do Concello de Cerceda. Esta documentación debe ser presentada, como decimos, na sede electrónica do Concello, no rexistro xeral presencialmente ou nos servicios sociais do Concello na terceira planta, en horario de 9 da mañán a 2 da tarde, si se fai presencialmente. Se queren ter máis información, poden chamar ao Departamento de Servicios Sociais, informarse ou pedir cita. Teñen que chamar ao 981 68 60 68 polas mañáns. Máis temas, falamos agora de un servicio que ofrece o Centro de Día de Cerceda.
O Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda organiza un proxecto comunitario de orientación e asesoramento dirixido a familiares de persoas maiores dependentes. Este proxecto comunitario ofrece orientación, asesoramento e apoio psicosocial a familiares de persoas maiores dependentes para mellorar a súa calidade de vida e facilitar o cuidado no fogar. Incluye información sobre recursos, formación en cuidados, acompañamento emocional e xestión de axudas para reducir a sobrecarga do cuidador. Se basa en saber escoitar, apoiar e acompañar. Teñen que pedir cita previa, é gratuito, pero teñen que pedir cita previa no teléfono do Centro de Día, que é o 981 68 52 09. Falamos de exposición, xa se pode ver unha exposición sobre a vía verde nos accesos do albergue da estación na parroquia de Queixas. A exposición, que repasa en detalle as rutas da vía verde de Compostela, Tambre, Lengüelle, posta en marcha pola Deputación da Coruña, esta exposición quere acercar e promover a vía máis longa de Galicia, composta por diferentes panais informativos e ubicada na estación de Cerceda en Queixas. A Asociación de Concellos da Vía Verde impulsa este proxecto expositivo para amosar unha nova identidade gráfica, a apertura dos perfis oficiais en redes sociais, Wikilook e outra das actualizacións levadas a cabo co obxectivo de promover e difundir esta vía. A exposición quere recoller o espírito da vía e promover entre diferentes públicos, como familias, amizades ou persoas de maior idade, o recoller as características da vía, as opcións para visitar durante o percorrido, a súa historia e, actualmente, a Vía Verde se estende entre os concellos de Oroso, Ordes, Tordolla e Cerceda, seguindo o curso do río Lengüelle. En un futuro, aínda que agora ten 26 km, está previsto que chegue a 10 km máis ata Santiago e incluso ampliala ata Laracha ou Culleredo. Tamén estamos nos últimos días para ver a exposición na Sá de Exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda do 19º Premio Internacional Jesús Núñez de Arte Gráfica que convoca a Diputación da Coruña. Se pode ver polas tardes de luns a venres de 3 a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 12 na Biblioteca Municipal de Cerceda ata o próximo día 19 de marzo. Recordamos tamén que se organiza un curso de socorrista en Cerceda. A Mancomunidade de Ordes e a Federación Galega de Salvamento organizan en Cerceda un curso intensivo de socorrista na Semana Santa. O límite é de 20 plazas que acadarán a certificación oficial recoñecida pola Xunta de Galicia e a inscrición no Rexistro Profesional de Socorristas. Para inscribirse hai que ter un mínimo de 18 anos, ter a ESO e pasar unhas probas previas que serán o próximo venres 20 de marzo. O precio para os empadroados nalgún concello da mancomunidade é de 150 euros, está subvencionado. Os que non están empadroados terán que abonar 650 euros. O último día para inscribirse será este martes que ven, día 17 de marzo. Poden inscribirse a través do teléfono 981 97 71 20 ou do correo electrónico da Federación Galega fesga@gmail.com. O curso vai a comenzar o venres 27 de marzo. Agora falámoslles de unhas axudas que convoca o Plan Líder para empresas ou emprendedores no rural. Informamos de que xa está aberta esta convocatoria das axudas líder destinadas a apoiar investimentos de empresas e persoas emprendedoras no rural. Si alguén ten unha idea ou queren modernizar o seu negocio, poden acadar estas axudas. Van destinadas á creación ou modernización de pequenas empresas. Maquinaria nova, inmóveis, digitalización, transformación agroalimentaria ou forestal. A cuantía pode acadar hasta 120.000 euros por proxecto productivo e 18.000 euros para novas persoas autónomas, para autónomos. Poden solicitalo aquelas empresas de menos de 50 traballadores con volumen de negocio que non supere os 10 millóns de euros e as persoas emprendedoras que inicien unha actividade non agraria. Os plazos de tramitación, a solicitude remata o plazo o día 6 de abril e a solicitude é obrigatoria por vía electrónica.
Os partidos da fin de semana para a xornada de mañán xa habrá varios partidos e o domingo. Houbo un partido na xornada de onte na Liga Alevín, donde o equipo Atlético Cercedense Alevín A empataba onte a un tanto contra o Sporting Cambre B. Atlético Cercedense Alevín A 1, Sporting Cambre B 1 foi o resultado xogado onte nas instalacións deportivas do Roxo. En canto a partidos para fin de semana, comenzando pola Liga na que temos un equipo na Liga que está máis arriba, que é a primeira categoría Galicia, o Queixas vai a disputar o seu partido en Camariñas. Camariñas Queixas, o partido é o domingo ás 5:30 da tarde no campo do Camariñas. Un Queixas que ven de vencer claramente na casa, pretende volver a vencer contra un rival duro, que vai a ser o Camariñas, o domingo ás 5:30 en Camariñas. Na terceira categoría Galicia, partido na cumbre entre o Visantoña e o Atlético Cercedense na loita polo ascenso. Visantoña, líder actual, Atlético Cercedense, terceiro clasificado. O partido é o domingo ás 4:30 en Visantoña, no campo de As Brañas, Visantoña Atlético Cercedense. Nesta mesma categoría hai un Rodís Bergantiños B que xogarán o domingo ás 4:30 no campo das Tinajas en Encrobas e un San Martiño Bizoño B xogarán o domingo ás 12:15 no Roxo de Herba Natural, domingo ás 12:15. En canto ao fútbol femenino, o Atlético Cercedense líder volve a xogar despois de un parón a semana pasada e vai a xogar na casa contra o Sporting Meicende, equipo dos complicados da categoría. Líder Atlético Cercedense femenino, Sporting Meicende. O partido é o domingo a 6:15 no campo do Roxo de Herba Natural. O fútbol xuvenil do Atlético Cercedense xogan en Pallosaco Atlético Cercedense xuvenil, mañán sábado, ás 6 da tarde, no campo da Porta Santa, na loita do Atlético Cercedense por manter a categoría. Os cadetes do Atlético Cercedense, que van líderes intratables, xogan a casa o domingo contra 11 Caballeros B, domingo ás 10:30 da mañán no Roxo. Os infantís descansan nesta xornada e, como decíamos, os Alevín xa xogou o Alevín A onte empatando a un tanto e o Alevín B, Atlético Cercedense Alevín B, xoga mañán sábado contra o Sada D, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. Tamén xogan mañán sábado os Benxamíns A, Atlético Cercedense Benxamín A, Pallosaco, mañán sábado ás 12:10 no Roxo. E tamén xoga mañán sábado o Atlético Cercedense Benxamín B contra o Visantoña, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. En canto aos máis pequeniños, os prebenxamíns van a xogar na casa mañán sábado tamén Atlético Cercedense prebenxamín Unión Campestre, mañán sábado ás 11:05 no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un San Martiño Sporting MAP que xogarán o domingo ás 10 da mañán no campo de Pontepedra, en Cabaleiros. Pola súa parte, o Cerceda xogará na Coruña contra a Capela. A Capela Cerceda de veteranos, mañán sábado ás 5 da tarde na Capela. Na segunda B de veteranos hai un Mercurio Rodís. Xogarán tamén mañán sábado ás 6 da tarde en Iñás. O tempo para fin de semana, mañán sábado, Galicia quedará nunha zona intermedia entre altas e baixas presións, aínda que con aire frío. Con esta situación agardamos ceus que alternarán nubes e claros con chubascos que poden ser probables pola mañá. Pola tarde iránse abrindo claros, especialmente na mitade oeste, e a cota de neve vai a estar sobre os 1000 metros. As temperaturas van a sufrir mañán un moderado descenso e o vento sopará frouxo de norte-noroeste virando a suroeste ao final do día. De cara ao domingo, seguirá a situación moi semellante con aumento de nubosidade. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus. Él es Martín y tiene un problema. El problema de que en su relación de dos... Martín, ¿te gusta la película? Son 6.
Tener síndrome de Down no es un problema. El problema lo tienes tú cuando piensas lo contrario. Colabora en 21demarzo.org. Down España.